Durante toda esta semana, os dous institutos do Carballiño, en colaboración co Concello, puxeron en marcha as xornadas pola ciencia, un xeito divertido de achegar precisamente a ciencia aos máis pequenos e tamén das súas utilidades no día a día. Ademais de todas as actividades divertidas que están a realizar nos centros das que hoxe fomos testigos, tamén haberá charlas pola noite ás 8 na Casa da Cultura. As ciencias poden ser divertidas e isto é o que se quere demostrar ca primeira edición das xornadas pola ciencia no Carballiño, que se están a desenvolver ao longo desta semana nos institutos e tamén con charlas de carballiñeses ilustres neste eido. Bueno, nesta semana, 17 ao 21 de abril, estamos levando a cabo as primeiras xornadas da ciencia no Carballiño. É unha iniciativa que nace un poquinho coa idea de trasladar ao público en xeral, á sociedade, pois moitas das actividades, experimentos, proxectos que facemos nos centros educativos e que en ocasións pois, nos quedan un pouco pechadas dentro das nosas paredes e o que pretendíamos era darlle visibilidade ao resto da sociedade. Entón, claro, unha vez que nace eso, pois dixemos, pois xa completamos pois, facendo as xornadas máis completas con conferencias, con actividades que nos fagamos aquí nos centros e con esa feira científica que temos prevista para o Benres 21 na Praza Mayor. Esas son as tres partes fundamentais das primeiras xornadas da ciencias. A que estamos levando estos días, que comezamos onte luns, martes, mércoles, xoves e Benres polas mañás nos centros educativos, tanto no IES número 1 como no IES Manuel Chamoso Lamas, que somos neste caso este ano os dous centros que estamos participando, sempre en colaboración co Concello do Carballiño, pois, bueno, son de distinta índole. Sabemos que os departamentos de ciencias, física, mates, bioloxía, tecnoloxía, incluso electricidade, son un pouco os que están levando a voz nestas semanas. Hoxe achegámonos ata o IES Chamoso Lamas, onde tiveron lugar varias actividades, como a construción dunha cúpula de Leonardo e outros experimentos. Así como tamén realizaron un obradoiro de meteoroloxía na estación ubicada nas súas instalacións. Os experimentos que están a realizar quedarán expostos nunha mostra que se poderá visitar. Hoxe estivemos con eles e amosámoslles algúns dos seus experimentos. No marco da Semana da Ciencia, que se está a celebrar nos dous institutos do Carballiño, xunto coa colaboración do Concello, pois onte no número 1 e hoxe aquí no Chamoso fixemos a construción do que se chaman cúpulas de Leonardo. Levan o nome por Leonardo da Vinci e basicamente trátase de construir cúpulas, facendo uso de pezas todas iguais, que teñen unhas ranuras, que ensamblan, ensamblando unhas con outras, e que pois, eso acaba collendo pois, esa forma curva. Estas construccións podese facer seguindo diferentes patróns, neste caso fixemos a construción seguindo o patrón de formar cadrados. Hoxe nos chamamos o Lamar do Carballiño, estábamos a fixer unhas cúpulas de Leonardo, feitas, pois, como o nome di, de Leonardo da Vinci. Procédese con uns paus de madeira que se van colocando con orden e vanse facendo unha cúpula. Hoy vamos a hacer ADN de chuches e para iso vamos utilizar las regalices como las pentosas e fosfatos e vamos utilizar estos como las bases nitrogenadas, que son citosina, guanina, adenina, y luego vamos a unirlas con los palillos. Bueno, en el día de hoy, yo y mi compañero estamos aquí extrayendo el ADN de unas fresas, para poder verlo. Mi compañero está rompiendo unas fresas en agua para separar las células de los tejidos. Y ahora, en cuanto pueda, cogerá el colador y quitará los tejidos de las células. Vamos a vertir las fresas y podemos ver cómo las células quedan abajo en el líquido y los tejidos quedan arriba. Bueno, ahora le tenemos que echar una cucharada de sal para romper esas células, la membrana de las células, y poder soltar o ADN.
una cucharada no muy grande, una pequeñina, así, así vale. Echa, echa. No está gustando. Y ahora mezclamos un poco. Ahora, en este proceso, las células rompen co ADN y el ADN queda solto con sus proteínas. Echamos el disolvente. Puedes echarle ya el fire. Ahora vamos a echarle xabón para separar esas proteínas del ADN y que queden soltas de todo. Una cucharada no muy grande, así, está bien. Y ahora tenemos que removerlo sin que cree espuma, poco a poco. En este proceso rompense las proteínas de las filas del ADN.